eu son Sara Figueira e hoxe estamos aquí con Ángel Sánchez, que é xurado da 7ª Mostra Internacional de Cine Documental e imos facerlle unha serie de preguntas. Que tal, como estades? Moi ben, a ti. Moi ben, grazas pola invitación. Vale, pois a primeira sería que sente vostede ao estar de xurado na nova edición deste festival. Pois nada, encántame descubrir novos proxectos, novos festivais, lugares onde se aposta por un cinema independente, un cinema diferente, que lle dá oportunidade tamén a cidadanía a descubrir pois, novas formas de facer cine ou novas historias. Para mí é un absoluto placer formar parte deste proxecto. Además, coñezo a Marcos, o director da mostra, que é membro de tamén este festival de Proxecta, que é unha coordinadora de festivais que temos en Galicia, e me encanta descubrir novos lugares e novas cinematografías. É un lugar perfecto para facelo. Estivo xa como xurado en edicións anteriores? Non, en este festival non, pero sí o visitén cando, creo que esta é a primeira edición que se fai en Ribeira, coñezo o festival de anteriores edicións, onde era, en Ordes? Non, en Outes, perdón, en Outes. Canto tempo leva sendo cofundadora e codirector do Festival Internacional de Cine de Tui? Pois mira, o Pleido, que se chama así o festival, naceu no ano 2005, cumpriu o ano pasado 20 anos, é un proxecto absolutamente independente, organizado pola vontade de dúas persoas, a codirectora do festival, que é Sara García, máis eu, e que apostamos tamén por unha vila que non era unha gran cidade, unha vila como Tui, que ten ao redor de 20.000 habitantes, é unha vila pequena no que apostábamos por un cinema naquel momento pouco coñecido, como era o cinema documental. E foi unha labor complicada ao principio, porque introducíamos unha proposta diferente nun lugar onde ao mellor pensas que non hai tanta devoción polo cinema, pero o festival foi medrando e ao longo destes 20 anos pasaron cineastas de todo o mundo por aí e xa se consolidou o festival. E a verdade é que é unha experiencia interesante de propoñer, pois, insisto, programacións diferentes, en este caso relativas ao cinema, pero con propostas que habitualmente non atopas nas salas de cinema convencionais e que están pois, abocadas a poder exhibirse pois, en festivais, en mostras como a que estamos aquí tamén. Que lle inspirou a participar neste tipo de festivais? Pois mira, eu estudiei Ciencias da Información, o sea, de vocación, ainda que son músico tamén e traballei como periodista, pero sí era moi aficionado ao cinema, no? Sempre traballei con producións relacionadas con o cinema e nos primeiros anos entendíamos que, por exemplo, no ano 2004-2005, cando nos empezamos, o cinema documental prácticamente estaba abocado á televisión ou a lugares fora dos festivais de cinema, no? Esa vontade de que entendíamos que era un cinema moi vivo, que agora está extendido non só en festivais de cinema, sino en plataformas, o documental xa é un xénero bastante, digamos, habitual nas diferentes plataformas ou lugares de exhibición, apostamos por ese cinema porque en aquel momento prácticamente non entendíamos, non atopabas espacio, non? As nosas liñas de traballo era primeiro buscar referentes do pasado, de xente que facía cinema en décadas anteriores, que forman parte da historia do cinema internacional, e tamén tomar o pulso ao presente, quen está facendo cinema documental agora, que o término de cinema documental xa se foi rompendo un pouco, e xa chamamos cine de non ficción, agora os xéneros de cine, sabes, se van rompendo, non sabes que é ficción, que é realidade, xa é toda unha mistura. O que propoñemos, pois, basicamente, un cine independente, con unha mirada autoral. En ese sentido, pois, levamos 20 anos, insisto, nun contexto onde hai demasiado ruído e propostas cada vez máis, digamos, encorsetadas, pois propoñemos unha mirada diferente a través do cinema. Pois, como dixaches anteriormente, temos entendido que tamén te dedicas á música. Sí. Gostaríanos saber de que maneira traballas dentro deste ámbito. Do ámbito da música? Pois nada, pois a música tamén é un territorio para kamikazes, non? O sea, quero dicir, o ámbito da música é como algo que ten que ser vocacional, porque é moi difícil conseguir recursos como para levar a cabo proxectos musicais. Ten que ver moito filosofías parecidas ao cinema independente, non? Que no espírito inicial, aunque agora se está burguesando un pouco, hai que decirlo, o cinema independente, ten esa vontade de que tes que sacar adiante ti con os teus propios recursos o proxecto. A música sí que ten un carácter un pouco máis punky, por decirlo así, no sentido de afrontar a profesión de músico,
é un viaxe tamén solitario, no? Pero hai moita camaradería no ámbito da música. No meu caso, tiven varios proxectos musicais. A finais dos 90 tive unha banda que se chamaba La Patrulla, que eu estudiei en Salamanca e aí se construiu a banda e durante uns anos gravamos un par de discos e recentemente tiven outra banda que se chama Besboy que máis ou menos tuvo pequena repercusión e sacamos tamén un álbum. Son carne de música en directo, adoro a música e me parece unha expresión artística que... Entre a música e o cinema, cal diría que o apaixona máis? É boa pregunta, pero diría que a música, fíjate. Ida que estou nun festival de cinema, pero vou a ser sincero, creo que é un xénero que se practica dunha maneira moitísimo máis honesta, sabes? E isto me van a dar moita caña por isto, no? Pero creo que o ámbito do cinema está como moito máis consolidado a nivel industrial, profesional e demais, e te provoca casi unha tentación a burguesarte dun xeito máis fácil. Mentras que a música creo que mantens esa originalidade, esa honestidade, esa humildade durante máis tempo na túa carreira. Non hai como unha base sólida de grandes músicos espallados por todo o mundo donde precisan de que a enerxía persoal, de a vontade de crear, ten que estar sempre presente. Mentras que no cinema é moi tentadora a posibilidade de conseguir certos recursos para xa establecerte e acomodarte un pouco. Por iso elixo un pouco a música. Pois moitas grazas por concedernos esta entrevista. Estaría.